A vila sonense vive aínda con incredulidade a desaparición dun dos seus veciños en augas do Pacífico. As novas sobre un accidente en alta mar comezaron a chegar durante a xornada do venres, cando se notificou a desaparición dun mariñeiro a bordo do Cosmos, cando navegaba en ruta cara a Panamá. Trátase do patrón de pesca, Juan José San Pedro Santos, de 47 anos. É natural da parroquia de Queiruga, pero residía en Portodosón, coa súa muller e os seus 2 fillos. Alí apenas poden creer esta tráxica nova que está a causar unha grande consternación, posto que se trata dunha persoa moi querida e coñecida, dada a súa longa traxectoria no sector do mar. Pois, home, tristeza, xa sabes o que pasa nos pueblos pesqueiros e ainda encima pequenos, destas desgraxas hai nas a cada momento. Pois eso, está a xente incrédula, máis ben incrédula. E as noticias que chegan, xa sabes, nada halagüeñas ni nada esperanzadoras. Así que era de aquí, estaba casada aquí, pero non é desgracia, pero non se sabe se apareceu ainda. Polo momento non están claras as circunstancias que rodearon a desaparición, aínda que as primeiras informacións apuntan a que puido esvarar por unhas escaleiras pintadas recentemente e caeu ao mar. Parece ser que o mariñeiro presenciou o accidente e tiroulle un aro salvavidas para manterse a flote, que non foi quen de alcanzar. Pois é unha cousa moi rara, eu anduve ao mar toda a vida, xubileime no mar, anduve de capitán ao Bacalao e na costa de Francia, no Gran Sol. É causa-me extrañeza, porque non é normal que un home que leva moito tempo no mar non cae pola borda. E non se sabe como foi, ou bueno, eu por menos non sei nada. Varias embarcacións colaboran no dispositivo de busca que se mantén na zona, pero as esperanzas vanse esvaecendo, posto que se trata dun radio moi amplo e as posibilidades de atopalo son escasas. Eso é imposible. Non é fácil, non, no medio do mar, que se vai encontrar. O máis normal é que se fora para o fondo. É unha pena, pero é como nada, como buscar unha agulla nun palleiro. Eso é imposible. No Pacífico, mi madre, que esperanzas vai haber? Aí un home cae ao mar e xa non... E a familia, pois, eso, que estáche esperando. As noticias que nós podemos saber son as que salen na prensa, porque falou xente ou porque falou algún mariñeiro de lá, ou o que sea, pero noticias firmes non hai ningún. Mentres tanto, os seus veciños e amigos lamentan este tráxico suceso en Portodosón, onde tiña previsto chegar en tan só uns días para pasar as festas do Carme. Ele era moi boa persona, facíase querer, era moi bo rapaz. Nada, estivemos ainda aquí, o fillo anda moitas veces por aquí, estivera chateando con el, que viña moi contento, que iba a vir para casa, que iba a botar todas as festas e tal. E agora non é festa, é tristeza toda, é tragedia.